era Caselas Pois, tal e como xe, se anunciaba, efectivamente, esa votación terá lugar ao redor das seis e media se todo vai según o previsto e os voceiros eh, cumpren os tempos asignados. O primero deles o voceiro do Bloco Nacionalista Galego, Francisco Jorquera que xa vai tomar a palabra Gracias, señora Presidenta señoras e señores diputados, señor Feijó, en primeiro lugar, permítame que lle formule algúnas preguntas e algún consello. Todos asegúrolle de boa fe. Primeira pregunta. Coñece vostede o regulamento desta Cámara? Porque non estamos debatindo unha moción de censura que, segundo a legislación, conleva a presentación dun candidato alternativo. Estamos nun debate de investidura e quem propón o candidato é a presidenta da Cámara. Segunda pregunta. Segunda pregunta. No programa eleitoral do Partido Popular contemplábase crear a figura de xefe da oposición. Aspira vostede tamén a xelo. Porque, mire, a súa réplica foi máis propia dun candidato a ser opositor da oposición que dun candidato a presidente. Vostede está petrificado No ano 2009, cando xa estamos no ano 2012, pensa seguir catro anos máis facendo de oposición da oposición, facendo de oposición o bipartito, en vez de unha vez por todas asumir as súas responsabilidades, unha vez que sexe investido como presidente dun país. Primeiro consello, non manipule as miñas palabras e non utilice os galegos e as galegas de escudo humano dicindo que eu lles falto o respeto cando o que fixen foi unha caracterización das súas políticas, señor Feijo. Eu non cuestionei o resultado das urnas, nin dixen que as eleccións fosen un saqueo. O que fixen foi unha caracterización das súas políticas, das políticas do Partido Popular. E dado que é tan amigo de algúnas consultas, non de todas, por suposto, pero de algúnas consultas para avalar as súas políticas lingüicidas, eu fágolle un emprazamento. Consulte a sociedade sobre as súas políticas de recortes. A ver se si teñen o aval da sociedade. E como di que o problema é que non hai cartos, permítame que lle aporte un dato. Desde o inicio desta crise no Estado español, a través de distintos mecanismos, levanse movilizado 200.000 millóns de euros de recursos públicos, de recursos de todos, para salvar a banca. Aí ten ese dato. Mire, señor Fijó, vai ser vostede o último en enterarse de que as mal chamadas políticas de austeridade nin serven para reactivar a economía e sair da crise, da crise e non serven tampouco, tampouco para enxugar o déficit, dado que vostede fixo un emprazamento a que nos definísemos a ese respeito, para reequilibrar as contas públicas, aparte de que se pode operar sobre o sistema impositivo, como expuxen na miña intervención da mañá, é e requisito imprescindible, primeiro, que as políticas públicas contribúan á reactivación de economía e as políticas de austeridade o único que fan, aparte de ser inxustas, é afundir máis a economía. A T.O.F.M.I., que xa é decir, vosted debáis ser o último en enterarse, non caricaturice as posicións do Venegar. Mire, para estar en Europa non é requisito imprescindible ser sumisos ás políticas que se dictan se esas son lesivas para o povo galego e son lesivas para as maiorías sociais. E o BNG, por suposto, que está a favor doutra Europa, dunha Europa realmente democrática, dunha Europa social, dunha Europa dos povos, non dun modelo europeo que condea a ruína a periferia de Europa, ningún modelo europeo que desmantela dereitos básicos da cidadanía, dereitos sociais, non un modelo europeo que nos condena a non ter un sector financiero propio que veta que se podan construir buques en Astano ou que nos expulsa dos caladoiros comunitarios. Iba a pedir, señor Fijó, como segundo consello, que non minta. Teño nada máis que dez minutos e dixo tantas cousas que procurando ser elegante son inexactas, cando non manifestamente falsas que non tería tempo para replicar todas. Pero simplemente un dato. Os traballadores das fundacións comarcais, vostede intentou justificar o seu despido como consecuencia dunha decisión adoptada polo goberno bipartito co que vostede sigue total e absolutamente obsesionado. Eu simplemente aportolle o dato que cando se optou por suprimir as fundacións comarcais, contemplábase a integración deses traballadores no Banco de Terras que vostedes suprimiron o en Agader. Por lo tanto, se si di que vostede vai decir a verdade, por unha vez cumpla, ou por favor, por unha vez cumplo. Dereito a decidir. Mire, vostedes confunden a celebración de eleccións co dereito a decidir dun povo. Os escoceses levan votando moito máis tempo que nos. Levan celebrando eleccións moito máis tempo que nós. Pero agora, a través dun referéndum van decidir libremente o seu futuro e que relación queren ter co Reino Unido. Mire, señor Fijo, eu non son tan inxeno como para aspirar a que vostede asuma o dereito a decidir. Pero polo menos, fágolle un emparcamento. Sexa coerente. Vostede dixo o martes pasado que Galiza ten que vivir do que produce. E dixen xa pola mañan que niso, sin que serve de precedente, eu estou de acordo con vostede. Pero fagolle unha pregunta. E como? E como vai vivir Galiza do que produce? Se si resulta que vostede non está a favor de que Galiza se responsabilice fiscalmente que poidamos ter unha autonomía fiscal integral, plena, definir os, in os impostos, recaudalos, con plena capacidade normativa. Se vostede non reclama competencias, mire, vostede pasouse a legislatura pasada, boa parte da legislatura, cando menos intentando eludir as súas responsabilidades sobre múltiples problemas que vivía o noso país, dicindo que Galiza non tiña competencias e, en cambio, non a reclama e permite continuas invasións competenciais por parte do goberno central. Ou cando non reclama que Galiza teña un control real sobre os seus recursos económicos. Entón, como en Galiza vamos a poder vivir do que producimos? Miren, Galiza ten tres recursos fundamentais, entre outros, pero tres. A enerxía, o aforro e as súas xentes. E os tres están sendo drenados. Se isto non é unha forma de colonialismo interior que veña Deus e o vexe. Se si falamos do sector financiero, mire, simplemente un colunista tan ponderado como Fernando Ónega escreve que o plano do goberno español aprobado pola Unión Europea é unha sentenza de morte o sector financiero galego que se executará a prazo fixo dentro de cinco anos. E vostede sigue sin enterarse. Si falamos da xente, vostedes se empeñen en decir que o paro en Galiza ten un mellor comportamento que no conxunto do Estado. Cando todos os datos indican que nos últimos 4 anos o paro en Galiza medrou por riba da media estatal. Pero Evidentemente, ten razón unha cousa. Ainda así, porque a posición de partida era moito mellor nese aspecto, a taxa de paro sigue por baixo da media estatal. Pero sabe por que acontece iso, señor Feijó? Porque a xente emigra. Porque os mozos e as mozas emigran. A ver si se entera dunha vez, señor Feijó. E non computan nas cifras de paro. Polo tanto, non falte o respeto aos parados. Porque non estamos falando... De frías cifras, detrás das dúcias e dúcias de miles de parados, agochanse auténticos dramas persoais. Pero como vai Galiza a vivir do que produce, se vostede aceita como normal que o futuro do noso setor naval, do noso agro, do noso setor pesqueiro, do noso setor financiero, se decide en Bruselas en Madrid, sen que en Galiza se queira poidamos co-decidir. Se non aspira a que Galiza, por poñer un exemplo, poida diseñar a súa propia política energética, a súa propia política tarifaria. Resulta que Galiza produce máis enerxía eléctrica da que consume. Exportamos electricidade. Son multinacionais quen explotan os nosos recursos naturais moitas veces o amparo de títulos concedidos polo franquismo. E é o goberno español quen fixe o prezo da electricidade unha tarifa única para todo o Estado en persuicio de Galiza dos seus consumidores e das súas empresas. Se si Galiza ten que vivir do que produce, o que é necesario modificar estas políticas e que en Galiza podamos diseñar políticas propias que pollan en valor os nosos recursos e desenvolvan as nosas capacidades productivas, señor Fijo. Pero mire, señor Fijo, mentre o país se destrue, vostede empeñase en contarnos o conto da boa pipa. A súa política non conduce máis que a resignación e a bulia do povo galego. O seu único objetivo é anular calquer pretensión do povo galego a sentirse capaz por sí mesmo. Para vostede, de Galiza non ten nada que reivindicar, non ten nada que reclamar. Dixo claramente nunha entrevista antes da campaña. A súa principal preocupación é que Galiza non se un problema para España. Non é resolver os problemas do país. Mire, señor Feijó, vostede escudas en Galiza, pero vostede non cree en Galiza. Moitas gracias. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario da Alternativa Galiza.